¿Qué traes? Chocolate. ¿De qué? Chocolate y castañas. Qué rico. ¡Ya podemos empezar! Para darvos a benvida cantamos os máis larpeiros. Para darvos a benvida cantamos os máis larpeiros. A mesa está preparada, que pasen os cociñeiros. A mesa está preparada, que pasen os cociñeiros. E a laranxa foi a fonte e o limón foi detrás dela. A laranxa foi a fonte e o limón foi detrás dela. A laranxa trouxe a ola e o limón trouxe a panela. A laranxa trouxe a ola e o limón trouxe a panela. E a ruliña que non merendou, que eu non la sollela la ficou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un beixiño, cousa que non dou. Dame un abrazo, cousa que non faço, dame un beixiño e eso dou e dou. ¿Estás contento? Sí. Bueno, y yo muchísimas gracias por participar. Vale, estaba muy rico, Fran.